Ben, boas noites. Continuamos coas charlas do Pexón. Boas noites, gracias por acudir a esta charla. Continuamos coas charlas do Pexón e hoxe vamos a falar de tres ámbitos moi concretos, porque a partir de hoxe queremos xa facer reunións máis reducidas, falar de ámbitos moito máis concretos dentro do Pexón e ver e posibilitar que cada propietario poida ver mellor como vai a quedar o que pode ser a súa finca, a súa parcela ou a súa propiedade. Polo tanto, hoxe vamos a tratar basicamente tres planos que son os que corresponderían, bueno, tres planos, tres áreas, porque planos son algún máis, tres planos, o que serían as áreas de San Vicente, onde estamos, o que é Outeiro e o que é Pereiriña, e tamén ao que é a parte da igrexa de San Vicente. Xa para a semana, porque esta semana non creo que nos dé tempo, pero xa para a semana faremos tamén outra charla que collerá todo o ámbito de Balea e o ámbito de Reboredo-Gandariña. E outra charla iremos xa a Ardia, iremos a Meloxo Campos, para ir falando dos núcleos rurais e despois xa continuar as charlas con todo o que serían os ámbitos e as zonas do casco urbano. Por que esta cuestión dos núcleos rurales? Porque é certo, e temos que reconocer que un dos ámbitos son unhas das zonas que en algunhas áreas, e hoxe vamos a ver, hai cambios respecto ao 2014, cambios importantes e incluso respecto ás normas subsidiarias. Polo tanto, é necesario explicar ben cal é a situación en que van a quedar cada un destes núcleos, a súa delimitación e por que desa delimitación que ahora mismo vamos a presentar. Ben, polo tanto, como lles digo, aquí hoxe falamos de San Vicente, Outeiro e Pereiriña. Iso é do que vimos a falar hoxe directamente. Hai unha cuestión que xa falamos desde o principio, e como ben saben, levamos desde o ano 2015 falando en estas charlas do Pexón e cales son os criterios que se están levando adiante para facer as variacións respecto a aquel Pexón aprobado no ano 2014, e nos núcleos rurales unha das decisións que se había tomado en base ás alegacións presentadas polos veciños e en base ao tratamento exactamente igual de todos os núcleos rurales eran dúas. Principalmente, unha, o que nos pedían todos os veciños de San Vicente era que elimináramos os peóns, as figuras que había dos peóns, aquelas bolsas de terreno a desarrollar que estaban nas diferentes áreas do rural, na zona de San Vicente, Balea, Reboredo, Gandariña. Se non recordo mal, había hasta 5, esos se eliminan todos, e ademais acollemos un tratamento exactamente igual para todo. Aínda que nos planos vamos a ver, que era outra das polémicas que había xerado o Pexón do 2014, o núcleo común, o núcleo tradicional histórico, porque unha casa estaba no ámbito común, porque unha casa estaba no tradicional histórico, aínda que a nivel de planos e de diferenciación si vai aparecer eso, porque é unha das novedades que nos obliga a nova lei do 2016 do solo, 2016 e sobre todo o reglamento de novembro de 2016, o criterio é exactamente igual para todo veciño, exactamente igual. É dicir, a parcela mínima para construir son 600 metros cuadrados. Iso é o criterio que adoptamos desde o primeiro momento, é exactamente igual, dá igual que a parcela este en núcleo común, que a parcela este en núcleo tradicional, que a parcela este en Reboredo, que a parcela este en Gandariña, que a parcela este en Balea, que a parcela este en Ardia ou que este en Meloxo. Parcela mínima 600 metros cuadrados. O anterior non facía así, o anterior, en base a que se ti estabas no núcleo tradicional tiñas unha edificabilidade, unha parcela mínima, perdón, se estabas en Meloxo tiñas unha, se estabas en Estonllo, Reboredo tiñas outra, se estabas en San Vicente tiñas outra. E no suelo común pasaba exactamente igual. É dicir, había diferentes parcelas mínimas para os diferentes ámbitos e en base a eso, pois, se delimitaban os suelos. Nós, con ese criterio, eliminamos os peóns, que agora xa non se chaman peóns, e agora vamos a explicar,
e establecemos que todo núcleo rural, toda parcela mínima son 600 metros cuadrados. Eso entendemos que supón unha serie de cuestións que son válidas para a gran maioría, pero é certo que esas decisións e, sobre todo, o que establece a Lei do Suelo e o Reglamento 2016 para os núcleos rurales fai que a delimitación do núcleo rural, a delimitación das áreas que vamos a falar agora, San Vicente, Outeiro e Pereiriña, en certo sentido, se os comparamos co rexión do 2014, non hai moita variación, posiblemente coas normas subsidiarias do ano 97 sí, e xo adianto agora para que nadie se sorprenda e para que vayamos asimilando. Hai zonas donde coas normas subsidiarias do ano 97 se pode construir e coa proposta de Peixón do ano 2018 non se vai poder construir. E iso é unha das consecuencias que temos en estas decisións e en estas delimitacións. A primeira delimitación é que coa cambio da lei e regulamento do ano 2016 da Xunta de Galicia e en base á delimitación de tratamento exactamente igual para todas as parcelas, o que marca a normativa é que para delimitar unha área de núcleo rural hai que facer unha serie de cómputos e cálculos técnicos, pero o 33% desa área delimitada ten que estar xa con unha vivenda edificada. Por lo tanto, ten que haber un cómputo de vivendas dentro da área que se delimita. Dentro da área que se limita. Se non chegamos a ese 33% como mínimo, non se pode delimitar máis terreno. E, por lo tanto, aí afecta a delimitación das zonas dos núcleos rurales. Porque, lógicamente, se establecéramos parcela mínima edificable de 2.000 metros cuadrados, ¿sí?, podíamos haber establecido, ou 1.500 metros cuadrados. Parcela mínima para edificar, 1.500 metros cuadrados. A área que íbamos a delimitar sería moitísimo máis grande, porque as parcelas serían moito máis grandes, pero posiblemente moitos non poderían edificar. Certo é que nas normas subsidiarias do ano 97 tamén aparecen as áreas de tolerancia, cuestión que agora desaparece. Por lo tanto, as áreas de tolerancia a partir de agora non existen e todo ese ámbito que había antes, digamos, esa franxa que rodeaba os núcleos rurais, ahora mismo desaparece e, por lo tanto, non hai área de tolerancia. Quer isto decir que o que teña a día de hoxe unha propiedade en área de tolerancia no núcleo rural, coa aprobación do Peixón, non vai poder construir en esa área, porque esa área desaparece, a non ser que esa área quede dentro desa zona de núcleo. Dentro desa zona de núcleo. Certo é tamén que hai algún cambio tamén en ese sentido positivo no núcleo rural ou no suelo rústico, que todo inmoble, vivienda, galpón, nave ou calquer tipo de inmoble que este construído antes do ano 1975 vai poder construir e edificar independientemente do tipo de suelo donde esté. É dicir, eu podo ter agora unha nave, podo ter un galpón, ou podo ter unha vivienda construída anterior ao ano 75, e aínda que este un suelo rústico, fora do núcleo rural, vou a poder construir e vou a poder dedicala para residencia, para uso turístico, para uso agrícola ou para a serie de usos que ahora mesmo recolle a Lei do Suelo do ano 2016 e o seu regulamento, que é de novembro de 2016. Por tanto, iso é un dato moi importante a ter en conta. Todo aquel que teña unha propiedade, un inmoble de calquer característica construído antes do ano 75, que sepa que vai ter unha certa tranquilidade, se se pode dicir así, non sei se sería a mellor expresión, pero desde logo vai a poder construir, independentemente que este dentro do núcleo rural,
como que este no suelo rústico. Iso é unha novedade que introduce a Lei do Suelo do ano 2016. Ben, como dicía, isto é un exemplo simplemente. Isto nos obriga a delimitar as áreas dos núcleos rurales, delimitar as áreas en base aos metros cuadrados que ten esa área. Hai que retirar un porcentaje, en torno a un 20% que vai para vieiros, para beirarrúas, e de aí hai que computar as casas que teñen licencia, as viviendas que teñen licencia, e en base a eso nos ten que dar un mínimo dun 33%. Esos son os cálculos que están establecidos no ámbito da Lei do Suelo, e que ademais é unha das cuestións que nos están insistindo moito os técnicos da Xunta de Galicia cando vamos a consultar con eles o avance e os traballos que estamos facendo. Ben, polo tanto, estes cambios, como veño dicindo, provocan unha nova delimitación que xa adianto, sobre todo en Outeiro e Pereiriña, van a producir cambios respecto ao que a día de hoxe vostedes podan ter na cabeza do que é a delimitación e do que se pode construir. E iso vamos a ver hoxe. Por lo tanto, como dicía, unha nova delimitación. Ben, como dicía antes, ademais, temos 600 metros de parcela edificable, 600 metros de parcela edificable, e iso é desde o principio que estamos falando de para todos os núcleos rurales iguales, e en base a eso estamos desarrollando o que vai a ser a delimitación dos diferentes núcleos. Ademais, como sempre saben e como sempre dicimos, non solamente vale ter como mínimo unha parcela de 600 metros cuadrados, temos que ter ademais frente a vial público, temos que ter ademais unha fachada, temos que ter ademais os servicios de saneamento, abastecemento de agua, e temos que ter ademais enerxía, ou polo menos ter a capacidade de que se podan facer con eses servicios, e polo tanto parcela 600 metros cuadrados se ten que dar a vial público. Lóxicamente, o primer criterio é que este delimitada dentro da zona do núcleo rural. A partir de aí, o porcentaxe de edificabilidade, lóxicamente, dos 600 metros cuadrados non pode edificar todos os metros cuadrados, e hai un mínimo de edificabilidade que é, ou máximo neste caso, que é o 30%, é dicir, pode edificar o 30% do chan, do solo, da parcela dos 600 metros cuadrados. En diferentes charlas que temos feito, sobre todo nos diferentes ámbitos do núcleo rural, tanto aquí en San Vicente, como na zona de Estoño, como na zona de Campos, como na zona de Ardia, se nos ten dito xa, e o fronte de fachada, bueno, o fronte de fachada, o que dá o vial, pode variar en cuestión de diferentes cuestións, razóns e causas, porque tamén hai excepcionalidades. Recordamos, e se ten comentado alguna vez, que no pexón anterior, en algunha ficha da delimitación do rural, se establecía pois uns 15 metros de fachada mínima de fronte a vial para poder edificar. Isto non é exactamente así. Isto se ten que desarrollar nas ordenanzas que van acompañadas aos planos do pexón, e que ademais o criterio que os técnicos están seguindo en base ás propostas que estamos recibindo, os criterios tanto xurídicos como técnicos, é que teñamos unha amplitud de miras e que se poda, unha vez delimitado o núcleo rural e delimitada a parcela, que se poda permitir, na medida do posible, a edificabilidade e o desenvolvemento. Pero, como ben saben, mínimo, hai unha zona rural, teño unha parcela, mínimo teño que retranquear 3 metros, de cada lado. 3 metros de retranqueo. Ademais, polo tanto, aí xa teríamos 3 metros de un lado e 3 metros de outro, serían 6 metros. Ademais, a normativa galega da Lei do Hábitat, que son os criterios técnicos para edificar e os criterios que teñen que seguir todo aquel que quera construir unha casa, a Lei do Hábitat de Galicia establece que as casas, a fachada mínima ten que ter 6 metros. Insisto, isto é a norma xeral, pode haber algunha excepción, pero como excepcionalidade sempre hai que estudiala de xeito concreto. Como norma xeral, a Lei de Vivenda, e as de hábitat, perdón, dos criterios técnicos, establece
6 metros, porque además di que na entrada tens que ter unha estancia de uns 3 metros e pico cuadrados, con outra estancia de 2 metros e pico, podemos establecer que aí hai 6 metros de fachada que ten que ter para que a ti tamén te podan dar unha licencia. Ben, entonces estaríamos que, bueno, en principio poderíamos entender que 3 metros máis 3 metros máis 6 metros de fachada estaríamos falando de 12 metros de fachada. Pero certo é que ti podes ter un dereito de arrime co veciño, si? Si tens un dereito de arrime co veciño, a cuestión cambia. E entonces, deses 12 metros, ti aquí xa reduces 3 e, polo tanto, estaríamos xa falando de 9 metros de fachada. Por iso digo que, dependendo das diferentes cuestións e dos diferentes plantexamentos que se podan presentar, habrá que estudiar a cuestión, porque isto nos daría ese dereito de arrime por aí. E incluso se nos ten trasladado, e aí os técnicos din que tamén é estudiable, non todas as parcelas son perfectas. Hai parcelas onde a entrada son máis estreitas, pero ao fondo me permite edificar e ademais teño parcela mínima. Bueno, pois no parcela ao fondo, cumplindo os requisitos, pois se podría establecer unha entrada que ahora mismo é o que os técnicos tamén están estudiando, a entrada técnica para poder edificar. Por lo tanto, quero decir que o criterio fundamental é estar dentro do núcleo rural, 600 metros de parcela mínima, tamén é certo que hai excepcionalidade, que temos falado en moitas ocasións. Se eu teño unha parcela que, digamos, e me permiten a expresión, está encaixada en outras parcelas que xa están construídas, non teño forma de obter máis terreno en esa parcela, se vai poder, con unha excepcionalidade, vaise poder construir unha parcela menor aos 600 metros cuadrados. Pero como iso xa é unha excepcionalidade, hoxe, en principio, non vamos aquí a valorar, pero iso existe, porque xa existe agora e o marca a lei. Esa excepcionalidade, se eu non podo conseguir máis terreno, non podo crecer en terreno porque todo está edificado, podo ter unha excepcionalidade e construir en menos de 600 metros cuadrados. Por lo tanto, esas son as cuestións técnicas a valorar. Así, pois, 600 metros de parcela, acceso a vial público, que isto é moi importante, acceso a vial público, non servidumbres de paso, non paso de carros, ten que estar recollido como vial público, teño que ter todos os servicios, saneamento, auga, abastecemento, enerxía, ou polo menos ter a capacidade de conseguilos ou de dotalos, e cumplir os requisitos. E ademais, tamén se ten falado moito dos viales, non? Que pasa cos viales? Bueno, pois os viales igual que agora, exactamente igual que estamos a facer agora. En principio, o criterio xeral é 5 metros do eixo do camiño. Eu podo construir sempre e cando vaya retranqueando 5 metros do eixo do camiño. Salía outro día unha pregunta tamén que me dicían, bueno, e que pasa cos muros centenarios? Que pasa con esas zonas onde hai muros centenarios que, curiosamente, ademais, se supón que é onde nace o núcleo e permite o desenvolvemento do núcleo? Bueno, pois aí prevalece o criterio de patrimonio, prevalece o criterio de outras administracións antes que o criterio que nos podamos establecer, porque ademais hai unha normativa que di que eses muros son a conservar. Os criterios que se están establecendo é, para casos excepcionales, como mínimo, que entre muro e muro haya como 5 metros de ancho, porque a día de hoxe tamén hai que compatibilizar a posible entrada de unha emerxencia, dunha ambulancia, etc. Pero iso, digamos, son cuestións máis excepcionales, cuestións que non son do ámbito xeral, e que, en principio, lóxicamente, cando entran outras administracións e os informes son preceptivos de outras administracións, en este caso patrimonio, pois aí determinará patrimonio esas cuestións. Ben, pois con estes criterios que lles acabo de adiantar e estes criterios que lle acabo de expoñer son os que nos obrigan a delimitar as zonas do núcleo rural. E agora vamos a ver esa delimitación, como dicía, da zona de San Vicente, Outeiro, Pereiriña e a igrexa de San Vicente tamén, pero principalmente esas tres, non? Empezamos, polo tanto, con San Vicente. Teño que decir que, como sempre repito e digo, e non me cansarei de dicilo, porque despois as miñas palabras non se toman como son, o documento seguimos traballando en él, o documentos técnicos siguen traballando, e xa do que lles vou presentar quero dicirles que xa se están a producir algún cambio que lles vou a trasladar hoxe e que no próximo
reunión que teñamos para explicar o plano que poda ser xa prácticamente definitivo para levar a Pexón a pleno, yo podamos traer. Aquí me vou parar en un par de puntos nos diferentes planos porque si hai algunha modificación respecto ao tema. Ben, o primeiro plano que vamos a ver agora é San Vicente. Para que nos situemos, ahora mesmo estamos aquí na Casa da Cultura, esta carretera, a estrada de entrada a San Vicente, esta que vai xa para a iglesia o Carreiro e esta é a que vai para San Vicente do Mar, para que nos vayamos situando, ¿sí? Ben, aquí, como ben saben, en esta zona de aquí había un peón que a solicitud dos propietarios se retirou e, polo tanto, xa non consta. Quero dicir que unha das correccións que se está facendo é que esta delimitación queda hasta aquí. Esta delimitación está aquí, porque xa estaba así tamén no ano 2014. Aquí, ao eliminar o peón, se eliminou esta parte de aquí, pero o peón que había aquí, ao lado desta carretera, desta estrada, queda eliminado, pero esta finca que quedaba aquí, que ademais xa está edificada e ten casa, esta queda recollida. Nuns planos individuales si aparece e aí está. E ademais, a petición dos propios veciños, toda esta área de aquí quedaba fora no anterior documento do ano 2014 e a petición dos propietarios de aí, aquí, este hábito que despois vamos a ver máis en detalle, que este é un plano xeral, vai a quedar incluído dentro dun perio. Aquí teño que decir que un dos propietarios que ten acceso a vial e ten parcela edificada directamente e, polo tanto, non necesita entrar desa bolsa, se retira e, polo tanto, aí hai algunhas fincas que, ainda que hoxe están recollidas, van quedar fora do perio. Porque así quedou xa recollido e estipulado polos técnicos. Este é o documento do 2015, que, como ven, aquí estaba o peón do que lles estaba falando. Este é o mismo plano, como poden ver, o mismo plano. Este é o peón do 2015 que queda fora. Este é o ámbito, porque a día de hoxe este plano remata aquí, como poden ver. Bueno, agora queda hasta aquí, vai quedar hasta aquí. Como decía, estas fincas, todas estas propiedades quedaban fora, este ámbito de aquí, e agora o peón, o peri, que agora xa non se chaman peón, sino que se chaman peris, o peri queda establecido, e agora vamos a ver máis en detalle por aquí. Ben, estas fincas de aquí quedan fora, non van a quedar dentro do peri, aínda que agora quedan recollidas. Tamén é certo que este ámbito de aquí queda recortado, como poden ver, queda recortado. Isto queda fora no actual. Isto queda fora, pero aquí, por poñerlles o exemplo de que falaba antes, aquí hai edificacións anteriores ao ano 1975, son anteriores ao ano 1975 e, polo tanto, a estes ámbitos de aquí que están edificados antes do ano 75, quedar fora do núcleo rural non lles vai influir para nada, e máis casi é unha ventaxa porque van a poder construir en base a nova lei do 2016 por estar construídos antes do ano 75. Ben, isto era o Pexón de 2015. Principalmente, a principal novedade era a retirada desto por petición dos veciños, dos propietarios, e iso foi o que fixemos. Ben, o plano xeral, que é este, a ver se me vai, agora vamos a ver dividido de aquí para o norte e de aquí para o sur. Vamos a ver en dous planos, máis en detalle, como poden ver. Esta é a estrada, por aquí remata, aquí era onde estaba o peón. Esta é a Casa de Cultura onde nos atopamos agora. Esta baixada a Piñeirón. E isto é un pouco para que se sitúe. Esta é a delimitación que propoñemos no borrador de 2018, porque aínda, como digo, non está rematado. Ese plano non se podería, por favor, ampliar? Ahora mismo teño, si son capaz de ampliar un pouco máis. En calquer caso, como sempre lles digo,
Vamos a ver se son capaz de ampliarlo, por lo menos. Vamos a ir ampliando por trozos, porque non me permite... En calquer caso, como ben saben, toda esta documentación poden consultala nas oficinas técnicas do Concello do Grove, que están a súa disposición para facer aclaracións e cuestións, como moitos de vostedes están facendo durante este tempo. Vou agora intentar traer e ampliar outro trozo, que sería este. Ben? Este é o outro ámbito que vamos a facer. Quero dicirlles que estamos en este mes de marzo, vamos a facer charlas, e hoxe nos vamos a parar todo o tempo que queran facer, non ten problema, poden sacar, que xa vexo que están facendo algúns, sacar fotos, gravar vídeos tamén, ademais creo que se está retransmitindo en directo, cousa que agradezco a todo o Grove. Que quero dicir con isto? Que hoxe vamos a pararnos moito máis aquí, porque como traemos isto de San Vicente, Pereiriña e Outeiro, vamos a ter máis tempo para ver estes planos. Que quero dicir ademais? Que durante este mes de marzo vamos a continuar con estas charlas públicas e a partir de aí esperamos traer a esta Casa da Cultura todos os planos en papel a tamaño grande para que a Casa de Cultura desta este aberta e a podan consultar en detalle. E ademais todos estes planos, eu creo que a finales deste mes de marzo van quedar volcados na página web do Concello do Grove, que vamos a crear unha página propia para o Pexón, e desde aí todos, absolutamente todos, igual que se fixo na exposición pública, van a poder consultar con detalle esa documentación. Por lo tanto, se hoxe ali non se ve ben, primeiro, poden acudir desde mañá mismo ás oficinas técnicas do Concello do Grove. Segundo, finales de marzo, traeremos en papel, en tamaños grandes, os planos que corresponden a esta área e estes núcleos, e a partir de aí vámoslo a poñer nunha web que vamos a crear propia de Pexón, donde os podan consultar sin problema ningún. Vou a continuar, se me permiten, con esa ampliación. E, a ver, un momento, que se ahora tiraba esto, pues ahora, perdón, para seguir ampliando, ¿sí? Estamos todos, ¿sí? Ahí está. Aí ven outra zona, esta zona, digamos, norte de San Vicente que lles decía, desde, digamos, a estrada de entrada a San Vicente e a que vai para o Carreiro e a que vai para San Vicente do Mar, esa zona norte, e aí é donde estamos ahora mismo falando e delimitando, ¿sí? Ben, pois este ámbito, como están vendo, e agora vou a pasarles ademais aquí ven xa a parte central, aquí está, bueno, a ver, vamos a ampliar esto. Aí está, como poden ver, les decía, aquí a Casa da Cultura, Baixada Pimeirón, e este é. Como lles decía, é certo que a Xunta de Galicia, nós, no ano 2016, tiñamos un borrador de núcleos rurales diferente, donde todo o tratamento era exactamente igual para todos, é dicir, non estipulábamos unha diferencia entre suelo de núcleo rural tradicional e suelo de núcleo rural común. Non establecíamos esa diferencia e establecíamos a parcela de 600 metros. Os técnicos da Xunta foron os que nos dixeron non, tendes que establecer un ámbito, delimitar unha zona tradicional e unha zona común. Ainda así, nós continuamos co criterio de que todos, exactamente todos igual, 600 metros mínimo de parcela para todos. Ainda que aquí ahora vexan isto, e poden ver suelo núcleo rural tradicional, suelo núcleo rural común, os criterios van a ser o mismo, é dicir,
Se eu teño unha parcela aquí, vai ser exactamente igual que se a teño aquí. Vou a necesitar 600 metros cuadrados. Antes, no pexón do 2014, non era así. Se eu estaba no tradicional, podía edificar con 450, 600, e no común 700, 900. Hoxe é para todas as parcelas igual. E ese é un dato que vou repetir esta saciedade porque é unha das novedades máis importantes. Antes había posibilidade de edificar desde 450, 600, 700 hasta 900 metros. Hoxe en día, todos 600 metros cuadrados. Ben, bueno, pois como ven, esta é a ampliación. Ahora vamos a continuar coa seguinte diapositiva, que tamén vou ampliar, e isto xa sería, digamos, a zona sur, que como ven, aquí hai o que sería este peri, que ven delimitado hasta aquí, pero como digo, aquí xa hai unhas fincas que estas non van a aparecer nos próximos planos, que agora están traballando os técnicos. Polo tanto, isto non é definitivamente así, todo o demais vai quedar incluído a petición dos propietarios dentro deste peri, que despois explicaremos o que é un peri e que significa estar dentro dun peri. Que é estar dentro dun peri, que significa estar e que significa o peri, que consecuencias pode ter o peri. Pero bueno, polo tanto, aí este peri, insisto, a petición dos propietarios e esta delimitación que falo. Vou a facer outra vez un zoom para ver como van quedando estas áreas, estas zonas, con un pouquiño máis de detalle. Por favor, ¿me podría decir las casas que están pintadas de rojo qué significa? Porque ahí veo casas azules... A día de hoy nada. Volvo a insistir, que eu sei porque era un debate que se establecía no pexón do 2014. Quero trasladarlle que as viviendas, as edificacións que están aí recollidas son as existentes, da igual que estén dun color ou de outro. Quero dicir, a efectos de poder edificar é exactamente igual. É unha das aclaracións máis importantes que quero trasladar hoxe todos os días que falemos do rural. A nivel de edificabilidade, de poder edificar, non importa se estou no núcleo tradicional ou estou no núcleo común. Antes sí, antes dependía de se estar dun lado ou de outro, pois tiña máis, necesitaba máis parcela ou menos parcela. A día de hoxe, a parcela que necesito é a mesma. Polo tanto, en principio, insisto outra vez máis, non se leven porque aquí poña tradicional ou común. A parcela é a mesma, polo tanto, da igual que este nun lado ou no outro, necesito 600 metros cuadrados, sí? 600 metros cuadrados. Vou continuar coa ampliación. Ben, aí como pode ver o peri, como digo, aquí xa hai fincas destas de aquí que quedan fora deste peri, por tanto este xa está modificando a proposta e a petición de propietarios e co beneplácito dos técnicos que así o recollen e dicindo que teñen razón, por tanto queda eliminado e o resto de parcelas quedan dentro de un peri. Se me permiten, como sempre, vou a seguir coa exposición. Ao final da exposición estou aberto a calquer pregunta que nos queran trasladar, pero permítame que siga explicando, porque ahora verán que dentro da propia exposición hai unha área e unha parte concreta para o que é un peri, sí? Que é un pouco que era antes o peón, os que eran o peón, pero que ten súas propias características e que é necesario explicar, porque, desde logo, un dos compromisos fundamentales que nos queremos trasladar a todos é que temos que explicar ben este documento. Lógicamente, vostedes poden estar de acordo ou non, pero nós vimos aquí a explicar o documento e a explicarlles por que de unha delimitación ou por que da outra. E insisto, desde logo, despois cada cal, lógicamente, dirá, pois eu estou de acordo ou non estou de acordo. En iso, lógicamente, podemos valorar. Ben, continúa coa ampliación, sigo aquí e despois vou a subir. Continuamos. Como saben, aquí había unha edificación que ten unha serie de problemas xurídicos importantes. Aí hai unha edificación que ten unha serie de problemas xurídicos importantes que se estaba intentando buscar unha solución entre as diferentes partes, incluso
coa propia orden de demolición que ten, porque aí ten unha orden de demolición, pero a día de hoxe non hai unha proposta resolta e, polo tanto, en principio, queda fora do que é o ámbito do núcleo. E, polo tanto, en principio, queda a diferencia. Unha das cuestións que estamos valorando é que pode haber unha posibilidade de inclusión a cambio, lóxicamente, de que hai unha compensación importante ao interés colectivo do pueblo. Ao interés colectivo do pueblo. Que sería? Por onde podría ir eso? Eso podría ir que, para permitir ou darlle unha posible viabilidade xurídica a esa edificación, os promotores ou propietarios teñen que compensar o Concello do Grove con parcelas, concesións e con un porcentaxe de edificabilidade. Pero, insisto, é un tema moi xurídico que está en manos dos asesores xurídicos do Pexón e, polo tanto, como ahora mesmo non temos unha proposta definitiva, en principio iso queda no aire. Continuamos, sí? E xa, para permitir verlles en detalle máis isto, aquí, insisto, aquí, isto de aquí se recolle, digamos que chegaría un pouco máis para lá. Iso igual que estaba no 2014, sí? No 2014. Ben, isto, digamos, é un pouco a delimitación do que é a zona de San Vicente. Pasamos agora, se non me equivoco, a Outeiro. Ben, en Outeiro, a ver, San Vicente, non? Esta é o plano xeral, a parte máis sur, e agora vamos a Outeiro. Outeiro quedaba así no Pexón do 2014, o que se aprobou, e a exposición pública durante o 14 hasta xaneiro de 2015. Esta era a proposta que había, quedaba delimitado por esta área, non? Toda esta área. Ben, aquí hai algún cambio, como verán, hai algunha zona como esta que queda fora, e aquí abaixo tamén queda alguna cousa fora, por la delimitación que temos que facer no núcleo. Ademais, permítame que vostedes coñecen mellor que a mí isto, pero... a zona de San Vicente que quedaba delimitada por aquí, sí? Quedaba delimitada por aquí. Esta queda delimitada por aquí, e como ven por aquí xa empeza ahora o que vamos a ver do Outeiro. Ben, esta é a Casa de Cultura onde estamos, e esta xa é baixada a igrexa e o carreiro. Esta é como estaba delimitado no ano 2015, isto é como queda delimitado a día de hoxe. Como lles decía, certo é que había aquí unhas parcelas e estas parceliñas que quedaban, volvo para atrás, isto de aquí, e agora non é así, porque sería máis ou menos esta parte de aquí. Esta parte de aquí, que sería esta parte de aquí. En ese sentido, tamén quero recalcar o que vimos falando durante todos estes anos, meses, semanas e días do Pexón. A nova lei do suelo dá un tratamento totalmente diferente ao que é o fora de ordenación. É dicir, eu teño a día de hoxe unha casa, unha vivienda feita con licencia, e agora queda fora da delimitación ou xa estou fora. Esa casa queda fora da ordenación? Sí. Que significa eso? Bueno, pois a efectos significa que eu sigo conservando os mismos dereitos que teño hasta o día de hoxe. Polo tanto, toda a vivienda que teño con licencia, toda a vivienda que teño construída a día de hoxe, se me queda fora da ordenación, é dicir, fora do núcleo, e eu teño esa casa xa construída, me queda cos mismos dereitos. É dicir, podo vendela, podo hipotecala, podo patrimonializala, podo facer obras de conservación, de mantenimiento, podo deixala en herdanza, podo facer absolutamente todo o que podo facer a día de hoxe. Por lo tanto, esa é unha cuestión que tamén recalcamos, porque é certo, sobre todo baixando de cara á igrexa, que hai casas que van quedar fora da ordenación. Xa o dixemos en máis de unha ocasión e volvemos a repetir e insistir. Vou a facer unha ampliación, como fixen antes, da zona esta para que a podamos ver máis en detalle. Para que a podan ver máis en detalle. Este sería a primeira parte, a parte, digamos, sur de Outeiro.
Esta é a parte sur de Outeiro, coa delimitación que queda. E agora pasamos a ver, esta é a baixada, e agora pasamos a ver o que sería a parte norte. Sí? Xa lles digo, como hoxe traemos isto e ahora nos queda Pereiriña, paramos o tempo que faga falta, e se necesitan verlo con máis detalle, o vemos con moito máis detalle. Non me permite ampliar máis, ainda que a técnica informática se foi, pero bueno. En calquer caso, sei que moitos veciños do rural, San Vicente, Reboredo, Balea, durante estes 2 anos que levamos traballando no novo Peixón, no cambio que nos comprometemos a facer e as explicacións que nos comprometemos a facer, moitos de vostedes pasaron pola oficina técnica. Eu lles convido a que sigan indo pola oficina técnica, porque ali van a explicar cuestións máis técnicas e razóns de por que entrar ou non entrar, porque estar na delimitación ou non. E a partir de aí, agora, falamos tamén dos peris. Ben, entonces, como lle dicía, isto é Outeiro. Volvo a mover un pouco para que podan ver máis en detalle. Nos viales que deixamos. Ben. E continuamos. Para. Está en Outeiro. Un momentito. Aún está en Outeiro. Estou Outeiro, sí. Un segundo solo. Aquí? No, esa es la de... Sí, estou perdida. Vale, xa está, xa está. Dan furanchos que esperan se terán los sistemas. Vos podedes achegar, se vedes ben. Nós non temos ningún problema, e xa vos digo, prisa, pola nosa parte, ninguna. Para iso estamos aquí. Entonces, continúo, vou a poñer a parte norte, que sería esta, ¿sí? Y pasamos ahora a ver o que sería ámbito de Pereiriña, ¿sí? Vale, entonces, pasamos ahora ao que é o ámbito de Pereiriña. Unha área, esta é onde termina o núcleo. Aquí é dentro do núcleo, o que está en blanco é fora do núcleo. O núcleo de Outeiro, é este. Este é o núcleo de Outeiro. E agora, espero, vou non poñer en plano general. A delimitación de Outeiro queda así. Outeiro, isto era como estaba no 2015-14, que era isto de aquí, isto de aquí, e agora queda isto de aquí, isto vial de baixada, a iglesia. Entonces, isto marca a delimitación. Isto todo así é a delimitación do núcleo. Por esta parte xa conectaría coa parte que vimos antes de San Vicente, e esta é a delimitación que temos ahora no núcleo e que ampliamos. Ben, si queren despois volvemos outra vez a mirar todos os planos sin problema ningún. Ben, entonces ahora pasamos a Pereiriña. Isto era como estaba establecido no Peixón, aprobado inicialmente no ano 2014-2015, o que estuvo en exposición pública, e que quedaba delimitado. Aquí non se ve moi ben, a verdad? Bueno, a ver se son capaz. Isto nada, porque xa está. Vale. Este é o conocido, o que teñen e o que poden escolher. Vale. E esta é a nova proposta. Para que se fan unha idea, seguimos, para non perder a estrada de baixada da iglesia, que sería esta. ¿Sí? Aquí acabamos con Outeiro.
y ahora pasamos a Pereiriña, que Pereiriña quedaría delimitada por estas áreas, por esta delimitación. Vale, ahora vamos. Casi me da para ampliarla toda, pero bueno. Casi me da para que se colla toda, ampliarla toda, pero despois van ampliando por cachos, ¿sí? Aquí está o vial de este. Vamos a moverlo un pouco. Movemos para o sur, para que nos situemos. Así vemos un pouco mellor. Este é o vial, a estrada que baixa a iglesia, é este, e a partir de aí, esta é a delimitación que queda nesta parte sur de Pereiriña. ¿Sí? ¿Nos cumplimos? Ben, e esta sería a parte de... Esto sería a parte, ¿sí? Ben, sempre tomen, bueno, ustedes coñecen isto como panorama, coñecen o camiño, a referencia é a baixada, a esta é a curva, a baixada á iglesia, que sería esta, a iglesia está aquí, e aquí é por onde temos a ¿sí? Ben, en ese sentido, nese sentido, e agora quero explicar un pouco máis. Vou explicar 3-4 diapositivas máis, remato, se queren preguntas, cuestións, e se queren volver a ver planos, tiramos para atrás e volvemos a ver planos, sin problema ningún. Remato vendo planos do que vai a ser a zona da igrexa, e despois lle explico unhas cuestións que nos teñen plantexado tamén, técnicamente, e que me gustaría falar hoxe para dar, bueno, pues todas as posibilidades. Esta é a zona da igrexa, que isto era como estaba delimitado no ano 2015, co peixón do 2015, isto xa o comproba, xa o conoce, e isto é como queda ahora. Esta sería todo o ámbito da igrexa, do cemiterio, quedaría ahora ese ámbito, ¿no? Ben, a partir de aí vamos a entrar un pouco na polémica, e ahora sí que lles pido atención, porque a polémica está para debatila, para generala e para intentar buscar solucións, ¿sí? Vamos a entrar na polémica que moitas veces moitos de vostedes nos teñen trasladado sobre todos os técnicos, e nos din, vale, que pasa donde eu teño unha parcela que estaba en área de tolerancia e agora me queda fora? Que pasa con unha parcela que a día de hoxe eu podo construir en base á normativa actual e de repente que a nova proposta me queda fora? Pois hai dúas posibles situacións ou solucións que son as que os técnicos nos dan. Se hai alguna máis, ou se vostedes teñen asesores técnicos que lles podan ofrecer algunha solución máis, nos encantados da vida de recibilos, de discutilas, de plantexalas. E desde logo, nós, os políticos, non nos metemos se os técnicos técnicamente e legalmente din que esa solución é viable para nós, sin problema ningún. Así, claro, a situación de día de hoxe, claro, o peixón do 2014 é unha aprobación provisional que agora estamos variando en base aos plantexamentos da lei do suelo do 2016 e das 4.000 alegacións que nos presentaron os veciños. Por lo tanto, nós estamos adaptando o documento en base ao que nos pediron principalmente os veciños, o que nos dixo o informe da Xunta, que nos dixo que, sobre todo, que hai que reducir viviendas,
hai reducir viviendas, polo tanto hai que reducir suelo urbanizable a desarrollar, porque no Grove se planteaban 7.000 viviendas, despois había unha baixada que iban a 4.000 e pico, 5.000, e ainda así o informe da Xunta nos di que hai que reducir. Hai que reducir, iso é unha cuestión. Outra, as 4.000 alegacións que nos presentaron. E outra, a nova lei do solo do ano 2016, que no rural teño que reconocer que nos fixo cambiar o plantexamento orixinal que tiñamos no 2015-2016. No 2015-2016 nós viñemos aquí a esta sala, a esta Casa da Cultura, a facer unha explicación que moitas desas cousas tuvemos que cambiar cando entrou en vigor, sobre todo o regulamento da lei do solo do 2016. Ben, entonces, que pasa? Eu agora podo edificar, pero de repente me decides que non. Bueno, pois as posibles solucións que seguramente igual non lle satisfacen a moitos dos presentes, me dirán, home, sí, que listo eres. Pero son as solucións que ponemos enriba da mesa para debatir, para cuestionar e para falar. Primeiro, se eu a día de hoxe teño un terreno onde podo pedir licencia, pide licencia. Porque isto cambia. Xa cambiou durante os anos e os anos. E vos sabedes perfectamente que hai leis autonómicas, protección de costas, red natura, protección rústica, que antes se podían construir en unhas zonas e hoxe non se pode construir. Bueno, pois agora tamén vai a facer así. Hai unha novedade moi importante respecto a unha licencia, que nos lo permite a lei do 2016. Unha novedade moi importante. Ti, a día de hoxe, e por favor consúlteno, porque isto a min é o que me traslada o asesor xurídico do Concello no ámbito do Peixón, pero por favor consúlteno cos seus asesores, porque por suposto eu o entendí mal, podo estar equivocado. E non é por culpa do asesor, é por culpa miña que seguramente entendí mal. Pero hai unha novedade, que é a seguinte. Eu podo pedir unha licencia, a min me conceden unha licencia e hasta ahora tiña un plazo para executar esa licencia. 6 meses, 2 anos. A día de hoxe aparece unha figura que é pedir prórroga. Se eu pido a día de hoxe unha licencia e non podo construir en 1 ano, en 2 anos, pido prórroga. E podo pedir prórroga tantas veces considere necesario hasta que eu poda facer e ejecutar esa licencia. Que quero dicir con eso? Que eu podo pedir unha licencia a día de hoxe, podo pedir unha licencia a día de hoxe e solicitando as prórrogas poderei construir cando a economía mo permita. Ahora ben, non vamos a enganar a ninguén. Solicitar unha licencia significa un proxecto, significa un coste. Eso non o discutimos. Por iso lle digo que seguramente unha das solucións, as dúas solucións que lle vamos a dar seguramente que non lles gustan. Pero é a día de hoxe as posibles solucións que nos ofrecen os técnicos. Ben, entonces, se eu podo construir a día de hoxe teño un dereito, pois podo executar ese dereito, porque en esta cuestión urbanística eso pode cambiar, e agora poden comprobar como vai quedar máis ou menos as súas parcelas, e base eso poden tomar decisións, que é o que procuramos. Tomen vostedes decisións. E, por certo, algúns veciños están facendo. Están solicitando licencia, eso nos permite computar unha licencia dunha vivienda e, polo tanto, no cómputo que falaba antes, nos permite xustificar ante a Xunta e os técnicos que aí cumplimos o porcentaxe de edificacións reales, feitas, no ámbito que delimitamos. Sí? Por lo tanto, esa é unha opción. E existen, que antes non era así, eu pedía licencia e tiña 6 meses para iniciar as obras e 2 meses para rematalas, podía pedir un aprazamento ou unha prórroga, hoxe en día podo pedir prórrogas. Se podo obter hoxe unha licencia que me costa cartos, non vou a discutir, que me costa cartos facer un proxecto, pero podo ter esa licencia e, en base ás miñas posibilidades económicas, solicitar prórroga e ir solicitando prórrogas hasta que eu poda
realmente, efectivamente, edificar. ¿Sí? Ben, e a segunda, que sei que ainda vai a xenerar un pouco máis de problemática, posiblemente, non sei, é, por favor, que xa remato, e agora lle cedo a palabra. Que quero dicir agora? Os peris, o que antes eran os peóns, ¿sí? Os peris, ben, nos eliminamos todos os peóns que había no documento do ano 2014-15 no rural a petición dos propietarios, dos veciños. Non querían peóns e os eliminamos. Ahora ben, se hai petición de propietarios para establecer un peri nunha bolsa de terreno determinada, nós non temos ningún problema en incluílo. E me quero explicar por qué. Porque os peris, a delimitación que poda facer un peri, non computa para a delimitación do núcleo. É dicir, o núcleo queda e nós pedimos un peri nunha zona e iso non nos computa. Por lo tanto, se hai vontade clara dos propietarios e os propietarios non lo piden, nós o incluímos. Sería unha forma de salvar unhas parcelas? Si, que ten un coste. Non lle vou enganar, ten un coste. O coste é o futuro de desarrollo, que lle vou intentar explicar. Por lo tanto, primer dato, non computa a nós a hora de delimitar o núcleo. O PERI, digamos, é un instrumento de urbanización propio. É unha figura de desenvolvemento urbanístico que establece a lei. E tanto vale para o suelo urbano como para o núcleo rural. Despois, eu teño, claro, o PERI que significa? O PERI significa que se nos poñemos de acordo 4, 5, 6 propietarios e temos unha bolsa de terreno de 6.000 metros cuadrados, de 10.000 metros cuadrados ou de 20.000 metros cuadrados, significa que temos que urbanizar. Polo tanto, máis menos, e agora o dato non é exacto, porque non é matemática pura, pero máis menos significa que da miña parcela vou perder un 35-40%. Por qué? Porque temos que ceder para viales, para zonas verdes, 10% que queda o concello, ¿sí? Pero, que ventaxa pode ter? A ventaxa que ten un PERI é que, como é un instrumento de urbanización propio, non obliga a que as parcelas sean mínimo de 600 metros cuadrados. Non obliga a que as parcelas sean de 600 metros cuadrados. É dicir, poñámonos por caso que aquí somos 4 que temos 8.000 metros cuadrados e nos queda fora do núcleo rural e queremos desarrollar o PERI. Nos poñemos de acordo. Temos que contratar un técnico para que nos faga un proxecto, temos que ceder para facer algún vial para chegar ás parcelas, temos que ceder para unha zona verde e temos que ceder un 10% para o concello. A partir de aí, me quedan as parcelas edificables e non teñen que ser de 600 metros cuadrados, van a ser a metros cuadrados que o desenvolvemento me obligue, porque lógicamente se eu teño que perder un 40% de terreno, teño que estar compensado a hora de ter esa edificabilidade. Por lo tanto, podemos ter parcelas de 350 metros cuadrados ou de 400 metros cuadrados. É dicir, podería construir con parcelas menores que os 600 metros cuadrados. E iso é unha ventaxa que pode ter un PERI. Iso sí, cal é a condición que poñemos nós e que diferencia pode haber respecto ao anterior? Antes viñan impostos, aquí un PERI, un peón, aquí outro e aquí outro. Aquí a día de hoxe nós o propoñemos a vontade. E quero dicir que, o falaba antes, e se me permite tirar un pouco para atrás, este de aquí, e insisto que este vai a recortarse, porque aquí hai unhas parcelas que non van a entrar, pero este de aquí é un PERI a petición dos propietarios. E en Balea, que cando fagamos a charla en Balea a próxima semana, o van a poder ver, en Balea, a petición de varios propietarios se acaba de incluir outro PERI, porque os propietarios non lo pediron, cumple os requisitos e, por tanto, se incorpora.
Eu que quero dicirles con iso? Que é unha ferramenta que non gusta, que supón costes, pero que non é descartable. Por que? Porque é unha forma de que terrenos importantes de metros cuadrados me queden dentro de unha posibilidade de edificar a futuro. ¿Sí? E lles traía un exemplo donde se podría, que a min sinceramente nos dá exactamente igual, pero por exemplo aquí, porque algún non lo trasladou xa, aquí hai algunhas zonas Pereiriña, aquí hai algunhas zonas donde o mellor sería moi estudiable a posibilidade de plantear un PERI. Sería moi estudiable. E sería a petición dos propietarios, e pódese incluir, porque o que nos din os técnicos é que como non computa, como non computa para a delimitación do núcleo rural, o PERI, digamos que é unha parte que se pode anexar, que se pode xuntar á delimitación. O núcleo sería este, pero isto de aquí podría ser un PERI, ou isto de aquí podría ser un PERI. Aí hai que ceder terreno, porque hai que facer viales, hai que facer unha cesión, pero é certo que as parcelas mínimas edificables poden ser menores de 600 metros, non obligas a 600 metros, é dicir, podemos resultar parcelas de menos. Claro, maioritariamente unido ao núcleo. Os PERIs alonxados do núcleo non nos permite a lei, é dicir, non permite eses desarrollos urbanísticos así, sin ningún tipo de conexión. Teñen que ter algún vínculo coa trama, digamos, coa delimitación existente, pero xa vos digo que son bastante estudiables e moi plantexables. Aquí a día de hoxe hai dous, un en San Vicente e outro en Balea, que cando vexamos os planos de Balea veredes que hai unha modificación respecto aos que enseñamos aí atrás, que hai un ámbito en Balea que os propietarios pediron meterse nun PERI e van a estar nun PERI. Van a estar nun PERI. Eu xa sei que non é a mellor das solucións, non é a mellor das solucións, pero, sinceramente, creo que é unha solución a estudiar. É unha solución a estudiar. Nós non vamos a impoñer nada. Isto ten que vir a petición e proposta dos propietarios. Se os propietarios queren, nós se convoca unha reunión cos técnicos, se plantexa e se cumple os requisitos se recolle. Por lo tanto, hoxe, o digo así, vou non dicir durante todos estes días, as semanas e meses que nos quedan de falar de Pexón, e creemos que esa solución. Por lo tanto, unha a medio, largo plazo, os PERIs, outra xa solicitar licencia. Eu agora podo pedir licencia e mañá non podo, pois pidian. É que non podo, vale, pois sei non. Lo siento. Iba a decir outra palabra, pero bueno, estamos en público e intento ser educado, pero iba a decir unha palabra que empeza por P e acaba por A. Que sí, que eu sei que é así, pero é o que hai, e xa lles digo, veciños están solicitando esas licencias, por lo tanto, a nos ante a Xunta de Galicia nos computa como unha solicitud de licencia, como unha licencia que se acaba de pedir. Claro, porque certo é que a xente nos di, claro, que eu teño iso así, e eu entendo perfectamente. Os técnicos din, vale, as normas subsidiarias levan desde o ano 97, levamos 21 anos coas normas subsidiarias e hai terrenos que nunca se pide unha licencia. Entonces, despois de 21 anos, home, é un dereito que teño aí, o fago eu ou para os meus fillos ou para os meus netos, sí, pero bueno, a normativa cambia, e cada vez a normativa é máis conservadora, máis a delimitar máis as cousas. E isto é moi importante intentar sacarlo adiante, porque seguramente en un ano, 2 anos, volverá a ver, conocendo como somos os galegos en xeral, e todos os partidos políticos en xeral, pois dentro de 2, 3 anos volverá a haber unha modificación do lei do suelo que seguramente volve a cambiar requisitos, non? Entonces, eu creo que é un momento, porque se iso queda recollido, pois queda recollido, sí? Queda recollido. Por lo tanto,
conscientes de que non é a solución maravillosa que vostedes estaban esperando escoitar, pero sí son solucións. Entonces, como mínimo, unha reflexión. Nós non vamos a impoñer nada, pero si vostedes non lo propoñen, aquí están os técnicos para estudiarlo, e se é factible, se incorpora sin ningún problema. E xa lles digo, non teño aquí hoxe a diapositiva, pero en Balea hai xa unha zona que hai un PERI pedido polos propios propietarios, non? E o PERI, despois hai moitas figuras, o poden desarrollar os propietarios, ou pode promocionar alguén que quera vir e estén de acordo en venderlo. É dicir, son uns terrenos que poden ter un valor a futuro, un patrimonio a futuro, porque están dentro dunha bolsa e dun instrumento urbanizador. E a zona rural estamos vendo cada día máis e máis atractiva. A xente quere construir máis na zona rural, eu, polo menos é o que percibo en moita xente, non? Entonces, bueno, son cuestións a valorar. Eu personalmente, e non debía dicir isto, porque vienen vostedes, van a dicir a ti aquí non tes... No, é certo, non teño ninguna propiedade, ni me interesa, ni me vai, ni me ven. Me dá exactamente igual. Pero en determinados ámbitos vexo máis posibilidades de futuro e de desenvolvemento un PERI no rural que un PERI no casco urbano. Sinceramente o vexo así. Creo que a día de hoxe ten máis viabilidade. Eso sí, estamos sempre falando de viviendas unifamiliares, O PERI non che permite facer nin edificio, nin no rural. É dicir, coa normativa do rural podes construir, e podes construir con parcelas menores de 600 metros tamén, pero viviendas unifamiliares, tampouco nos confundamos, non vayamos a pensar que agora aquí é pauta, non? Ben, e eu creo que con isto o que lles falaba, as posibles solución, as parcelas poden ser menores de 600 metros cuadrados, e con isto rematamos esta charla. Por tanto, eu agora quedo a expensas do que nos queran preguntar. Vou a poñer o plano polo cal empezábamos, que era este de San Vicente, o xeral. Si queren volver a algún punto un pouco máis concreto, na medida que poda ampliar e que me permita o ordenador e a diapositiva, o facemos sin problema. Si teñen preguntas, aquí estamos, e se non, por favor, acudan aos técnicos. A oficina de urbanismo do Concello de Grove está aberta a todos os propietarios e todos os veciños para preguntar, para consultar, para explicar as dudas que lle podan xurdir. Por lo tanto, se a día de hoxe tampouco quedan tranquilos, por favor, aproveite. Isto vai avanzando, tamén é certo que queremos avanzar porque queremos intentar xa aprobar este pexón, e creo que vai a ser bom para todos, para darnos unha seguridade xurídica, para ter un documento que a día de hoxe nos permita desarrollar e saber o que se pode facer e saber o que lamentablemente non se pode facer. E hai xente que vai estar prexudicada. Si, non engañamos a ninguén. Vai haber propietarios, veciños e veciñas que van a sentirse perxudicados polo pexón. Pero isto é así. Pero a día de hoxe, a situación que ten o Grove, San Vicente, require un pexón. Entonces, nós vamos, xa digo, para a semana, non temos o día ahora mismo, pero para a semana a charla vai ser Balea Reboredo, posiblemente hasta Gandariña. Outra semana vai ser, ou a mesma semana, Estonjo, Campos, Meloxo, e outra Ardea, para completar os núcleos rurales. E despois xa vamos a empezar outra vez coas charlas do suelo urbano. E para o suelo urbano tamén vamos ir convocando charlas máis pequeniñas. Os suets, as zonas onde hai peris, as zonas onde hai desarrollos, para que a xente o vexa. A partir de aí, eu sempre digo unha fecha, e despois me critican, porque nunca cumplo as fechas, pero aquí en política é así. Dicimos unhas fechas, os técnicos despois nos dan a documentación en outras fechas. A nosa intención, para que quede claro tamén, e que quede grabado, é que finales deste mes de marzo sexamos quen de colgar na web os planos do pexón, para que durante dous meses, todo abril e todo maio, e se é necesario todo xuño, todos podan revisar as súas fincas, as súas parcelas, os seus solares. Ademais de traer planos aquí a tamaño grande para que o podan revisar. Por lo tanto, van a poder revisalo, ademais destas charlas van a poder revisalo con moito máis detalle. Despois de todo iso, nos gustaría leválo a pleno. Tamén yo digo, nos gustaría leválo a pleno
aprobar provisionalmente, porque a aprobación definitiva do PEXON sempre fai a Xunta de Galicia, que é a que aproba definitivamente un documento. Pero nós nos gustaría levarlo a aprobar provisionalmente nos próximos, pasados os próximos 3 meses, se iso é así. Por iso, ahora vamos a intensificar estas reunións moito máis en detalle, sí? E en eso estamos. Por favor, ¿me podría decir a mí, en el PDS de San Vicente, el vial continuo, el anterior, cómo queda? Ahora mismo. Non me fai iso. A ver. Aquí, sigue este, ¿no? Sí. Ven, aquí está Casa da Cultura. Sí, yo le abro por la parte de abajo. ¿Dónde está de Chapirras? Por ahí. Por la parte de abajo, Este de aquí. El vial ese Cora sube, ese vial. Este vial... Ese vial, una vez que se urbanice el PERI, ¿cómo queda? No, esto no queda afectado por un PERI, ¿eh? No. Ese vial es el que va a dar a la zona de donde se va a desarrollar en un futuro ese PERI, ¿vale? Sí. Entonces, ese vial ahora tiene una amplitud, Sí. ¿no? Un ancho, digamos. Sí. ¿Cómo va a quedar en el futuro? Cuando salga ese PERI se desarrolle y se desarrollen los viales de ese PERI, no sé si ese camino por donde van a subir los posibles propietarios... El ámbito del PERI, ahí no puedes... No, digo el otro camino. No le digo ese. O camino que sube... Ese camino. Ese camino queda como está. Independientemente de que pueda haber más tráfico, más tránsito hacia la Que zona... vamos a ver, ahora mismo quería... A ver si soy capaz de... ¿Qué quiere decir? O ámbito do PERI, que este ámbito está delimitado así y se verá recortado por estas fincas de aquí, llegará por aquí, este ámbito llega todo por aquí, por lo tanto, ten que actuar, aquí está marcado un ancho de 9 metros, esto por aquí, esto por aquí, aquí 9 metros. Pero ahí donde tiene ese... Esto de aquí... Ese es el que le pregunto yo. Esto está fuera del ámbito del PERI, esto ya está desarrollado. ¿Eso va a quedar igual? En principio sí. En principio sí. A ver, no quiero mentir. Cuidado. Esto está edificado y la línea va por aquí. Si a futuro alguien que ahora tiene edificado quiere hacer el muro nuevo, quiere hacer una casa nueva, va a tener que retranquear un poquito, porque la nueva alineación viene por aquí. Perfecto. Pero no se va a echar el camino, digamos, o bien hacia las propiedades de un lado que las del otro. No, tal cual se recoge aquí. Por favor, un momentiño, por favor, solamente. Non temos micro, o que vai a falar que falen alto e os demais, por favor, escoitamos, porque igual preguntan unha cousa que outros están pensando. Os viales que se van a facer no PERI que acaban de que van dos propietarios ou do Ayuntamento, como iso. Aquí dentro, despois hai outra figura que na lei se chama normalización de fincas, que é dicir, nos podemos poñer de acordo, tanto dentro dun PERI como nos núcleos normales, podemos poñer de acordo, imaginemos, contesto yo ahora a pregunta, pero é outro tema tamén que é importante. Normalización de fincas, que é unha figura que existe na lei, aínda que non se usa moito. Non hai moitos concellos onde foran adiante, pero é, se nós temos unha serie de fincas que solamente unha nos dá un vial, podemos chegar a un acordo para normalizar fincas, facer o xiro, o cambio, e que todas den a vial. Iso se permite, está recollido na lei, e é normalización de fincas, é dicir, poñernos todos de acordo, que, por certo, no casco urbano tamén se pode facer, de tal xeito que a veces ocurría que algún dicía que eu non tiño acceso ao vial público, pero teño unha finca grande porque hai outro que, bueno, pues podemos todos chegar a un acordo e facer esa normalización de fincas e reordenar esas fincas para eso. A partir de aí, dentro dun PERI, non nos enganemos, dentro dun PERI o Concello non fai nada. O que fan son os promotores do PERI, que poden ser ou ben os propietarios ou ben o promotor que chega a un acordo cos propietarios para edificar. Son eles os que teñen que facer o plantexamento, de dicir, por onde vai ir un vial, por onde vai ir esa zona verde, iso é así. Por onde está delimitado ese PERI? Este, Sí, ese PERI que queren facer, cal é a delimitación das fincas? por aquí, Oye. digo, estas de aquí non me fagas caso porque estas cambian, vale? Sí. Pero estas por aquí, hasta aquí,
Sí, todo isto por aquí, sí. todo isto desde aquí, por aquí, así, así, así. O que está rayado, non sei se aí vedes, o que está cuadriculado, o que está cuadriculado é o peri. E ese peri que non sei, entón, podese saber, porque eu estou aí dentro e non sei nada dese peri. Pois a maioría dos propietarios que estaban aí, en esa zona de aí, a maioría dos propietarios que estaban nesa zona. Se ti non estás, podes decirlo, e en todo caso, pois, revisamos. Pero te podo garantizar que a maioría dos propietarios que estaban en esa zona, porque ademais era unha zona, era esta zona. Espera. Sí, é o... Colle da subida que vai hacia Ponsagarda e... Era esa zona, sí? Sí. Perdón. Sí, la de Rosa, sí. Mira, la Rosa y coge la casa de Rosa María. Esta zona de aí, que aí non se ve por la leyenda, non? Por las leyendas, pero toda esta zona de aquí que quedaba fora e que foi solicitada polos propietarios. E nese sentido foi o que se recolleu. Se iso non é así, pois ser únicos técnicos... No, supoño que para pedir eso habrá que ter un porcentaje de propietarios que estén a favor, o 51, o 52... Mais. Nós casi estamos pedindo que máis 80% dos propietarios se impliquen. Se non sabemos que vamos a poñer iso aí, non vai ir adiante. Por iso estamos, volvo a insistir, os peris, non é necesario o 100% dos propietarios, porque lóxicamente, a ver, pero nós non é o 51, un 80% dos propietarios por escrito dicindo somos propietarios dos terrenos tal que estamos pegados ao núcleo rural de non sei que con X metros cuadrados de parcelas, solicitamos que nos incorporen ao peixón con un peri. E iso, ademais, hai unha reunión técnica, asesores xurídicos e técnicos que están levando o peixón, se fala. Non necesitamos o 100%, pero tampouco é o 51%, Estamos falando sempre do 70 e 75% para arriba dos propietarios. Logo, neste caso, se obran, ou queren obrar, ou queren facer, o que non está de acordo ni que está dentro, Pois, ten que pagar, sacar do bolsillo, ainda que non tiña para comer, ten que pagar. non, A ver, non é ese caso, é así. Non é así. Se non tes, quedarás aplazado a aportar no momento que podes edificar, pero que che queda tens que pagar. Se obran, se fan calles, como di, tens que pagar. Quedarache pendiente, cando ti queras edificar na parte que che queda, lógicamente terás que pagar a tua parte. Por certo, o mismo que pasa no casco urbano e o mismo que pasa en outros ámbitos. Que quero dicir con isto? Que pode haber un conxunto que quera promover e propoña. Digo, joder, estou dentro e eu non teño cartos, vale? Se teñen a maioría, van a promover, van a desarrollar, e ti, falo de ti porque acabas de falar, un propietario calqueira vai a ter unha conta pendiente, para iso hai unha xunta de compensación, donde se dirá que esta urbanización, este desarrollo vai quedar con X parcelas de X metros cuadrados, e a ti en base a eses metros cuadrados se corresponderá unha parcela ou non, e no momento que ti podas edificar ou que queras vender, lógicamente vas a ter unha deuda pendiente, eso sí. Eu entendo perfectamente, así. Ainda que non estés de acordo, sí. Sí, no, é que non minto, é así, claro que é así. Claro que é así. Pero tamén digo unha cousa. Se iso non é así, quedas en suelo rústico. En suelo rústico, a non ser que teñas unha parcela de 2.500 metros cuadrados con unha explotación gandeira ou agrícola e pidas permiso á Xunta de Galicia para vincular esa vivienda a esa explotación agrícola ou gandeira, que iso tamén é certo. 2.500 metros cuadrados. A ver, un momento, por favor. Se eu teño unha parcela de 2.500 metros cuadrados que está en suelo rústico e aí teño unha explotación gandeira ou unha explotación agrícola que poda justificar ante a Xunta de Galicia, podo obter unha licencia para a vivienda vinculada a esa explotación agrícola ou gandeira, pero para iso xa como mínimo hai que partir de 2.500 metros cuadrados de parcela, como mínimo.
Incluso se falaba pola normativa de turismo que algún tipo de casa rural no suelo rústico con un determinado metros de parcela tamén se podría facer, pero se son excepcionalidades e para usos determinados no mundo do turismo. A día de hoxe se están autorizando campings en parcelas de a partir dos 1.500 metros cuadrados en suelo rústico, campings uso turístico. E o que se está facendo realmente é ese novo modelo de camping que é a recepción con especie de bungalows ou de casas semi-prefabricadas, e iso se está autorizando, e se está empezando a desarrollar para aquela xente que está no suelo rústico que ten unha parcela superiores a 2.500, 3.000, 3.500. Aí xa é a propia xunta a que habilita e posibilita esa situación, e, por certo, unha licencia no grave no último ano se está dando, o sea, iso é outra viabilidade. Aí tamén aproveiten a normativa nova que hai de casa rural e de turismo, que aí sí que hai unhas excepcionalidades, pero xa son, digamos, excepcionalidades, non é a norma. E si, non minto a nadie, todo aquel que este metido nun PERI, mayoritariamente, ou promoven os que queren os propietarios, ou venden a un promotor, si venden, pois xa venden, e se promoven eles, pois lógicamente teñen que haber unha distribución da carga. Aí hai o que se chama a xunta de compensación, que establece o proxecto, establece o que hai que ceder, os costes que tería todo eso, e a partir de aí o desarrollo, as parcelas definitivas que quedan edificadas. Eso é así, claro que non vamos a mentir a ninguén, lógicamente. E despois xa depende un pouco como se desenvolva, non? Por exemplo, aquí non hai casos, pero, por exemplo, nos suelos, nos suets, que ahora xa non son suets, ahora se chaman sur, pero, bueno, non lle seguimos chamando suets, no Grove, no casco urbano, hai suets que antes collían todo o ámbito, incluso con casas dentro, e o que tiña a casa decía, concho, ahora nos, a normativa, a ordenanza que vamos a desarrollar é que aquel que ten a súa vivienda e a súa parcela xa edificada e está metido dentro do ámbito do SUET pode quedar perfectamente fora dese SUET. Ao SUET é importante porque lle sale a urbanización máis barata e a persona que ten a edificación salva a súa casa, non se lle obliga a estar dentro, cousa que antes sí que se lle obligaba, non? Entón, esas son cuestións que si. Ahora, eu xa sei que o PERI genera problemas, genera dudas, incertidumbres, pero a ver, ou é suelo rústico ou suelo posible a desarrollar un futuro. Iso é o PERI. Entonces, eu tamén, sendo moi consecuente e sabendo, porque ademais temos falado isto moitas veces, xa antes do 2015, os PERIs, os peóns, os SUMs e os SUETs son un problema. Vale, un problema porque viñan impostos polo anterior documento. A día de hoxe, se hai unha vontade clara de leválos adiante, nós estamos pola labor e, polo tanto, é unha posible solución, que non é a mellor posiblemente, claro que sí, non é licencia directa, que é o que todo mundo queremos, pero é unha posible de que o meu patrimonio, as miñas fincas, hoxe, en 5 anos, en 10, teñen un patrimonio, teñen un valor importante e interesante. E iso é unha figura que está aí e que eu ya expoño claramente. A partir de aí, por suposto, eu non sou propietario de decisión onde se corresponde a mí. Eso sí, o que buscamos non é o 100%, pero un 75% dos propietarios, 80% dos propietarios, sí. E falamos a nivel de terreno. A nivel de terreno, lógicamente, non? Tamén é certo que se eu teño unha bolsa de terreno de, pois non sei, 2.000 e pico metros cuadrados, se teño outro de 400, se temos outro de 3.000, o de 400 non quere, home, se temos 5.400 metros cuadrados entre todos para meternos nun PERI. Pero eso é o que distingue, pero hai que falalo. Hai que falar. Hai que falar. Si, eu non discuto. Falalo. Eu máis, lle convidolle a todos aqueles que podan ter fincas ou propiedades nunha situación que poda ser posible que polo menos o falen e que o consulten. Que o consulten técnico, asesores xurídicos e técnicos que lle digan que é un PERI, como se desenvolve, que cargas me supón, que costes me supón, que pode significar, polo menos o consulten. E sería o momento, se están de acordo, de incluir. Vale? Sí.
¿Puedes volver a explicar exactamente qué diferencia hai entre esta fora de ordenación e a antigua fora de ordenación? Estar fora de ordenación a día de hoxe É o mesmo. Xa te digo eu. fora de ordenación antes, aquí no rural, bueno, tamén, non tanto, pero antes, sobre todo no casco urbano, xeneraba que un inmueble que estaba en fora de ordenación quedaba todo. Se eu tiña un edificio de baixo máis 3 estaban fora de ordenación, quedaban fora de ordenación, e, por lo tanto, quedaba moi comprometido. A día de hoxe, é certo que a lei do 2006 cambiou o tema, o concepto de fora de ordenación, e, a non ser viviendas, inmuebles que estén nunha zona pública, zona verde, ou ocupando un vial, a non ser eses, todos os demais quedan fora de ordenación, que se chama incluso disconforme co planeamento, e a día de hoxe pode manter todos os dereitos que teñan a día de hoxe. Por lo tanto, pódense vender, hipotecar, patrimonializar, facer obras de conservación e mantemento, e se poden deixar en herdanza, se poden facer todas as cuestións, todos os dereitos, exercer todos os dereitos que sobre esa propiedade poda ter. Por lo tanto, en ese sentido, o fora de ordenación a día de hoxe, tanto aquí como no casco urbano, que era onde generaba máis problemas, cambia. Pero cambia gracias á Lei do Suelo de 2016, Lei da Xunta de Galicia, que cambiou a forma de tratar ese fora de ordenación. Entonces, casas que os veciños de aquí nos ten dito, que a mí me deron, outro día, caso concreto, me trasladaba ao técnico e que veo un veciño que construiu unha casa nun núcleo rural, daqui da zona, en área de tolerancia, porque yo permitían as normas subsidiarias, e ele ten a casa e a finca con todas as da lei. Ahora queda fora. Queda fora. Pero queda fora con todos os dereitos que ten a día de hoxe. Con todos os dereitos que ten a día de hoxe. Por lo tanto, esa casa, mantela, conservala, deixala en herdanza, hipotecala, vendela. Pero ampliada non. Non, pero ampliala seguramente xa, incluso hoxe non podes facela. Tamén depende un pouco o que tenes agotado de edificabilidade. Date conta que tens o 30%, non? Entonces, lógicamente sempre estamos falando a ver no rural, que non dixen antes, pero dou por feito. No rural só se pode construir baixo e planta. Viviendas unifamiliares. Nunca se permiten viviendas colectivas. Nunca. Nin baixos máis 2. Eso está totalmente prohibido. Antes, agora e despois. Estamos falando do rural. Vamos a ver. Eu teño unha duda, que é a seguinte. Aquí houve un cambio en canto a superficies para edificar. Na etapa anterior, cando foi a exposición, había superficies de 700, de 900, de 400, e agora aparece unha nova figura de 600. A pregunta miña é a seguinte: a lei é contundente en este sentido que di taxativamente teñen que ser 600 metros? Non. Iso é unha decisión que xa anunciamos no ano 2015 e así a mantemos. Mismo tratamento para todos os núcleos rurales do Grove. O mismo tratamento. Acordado con moitos dos veciños coas alegacións que se presentaban e acordado políticamente. E iso xa o explicamos desde o ano 2015. Vale. Por certo, perdón, aquí en San Vicente creo que a parcela mínima eran 700 metros, despois había 900 e había máis. Agora é 600 para todo. É certo que en algún sitio, como os núcleos rurales de Meloxo, ao mellor aí perderon porque ali se permitía 450 e en área, pero aquí na zona esta 600, por certo, que creo que é igual que están nas normas subsidiarias. Vale, eu digo porque me sinto afectado en unha parcela que teño, que está dotada de todos os servicios, e teño unha limitación, ainda que esa contestación prácticamente xa adelantaste este antes, non? De que cando non tes para onde crecer, todo iso, que pode ter unha posibilidade. Non sei se en este caso pode ser así ou non. Sí, tamén vai a ser así. Pero a miña pregunta iba en ese sentido, o sea, se a lei era previsora en ese sentido de unha forma definitiva. Vale. Non, a lei non, as ordenanzas municipales, as ordenanzas do PEXIón van a contemplar eso, porque a lei tamén é certo que permite moita autonomía municipal a hora de redactar as ordenanzas. E en ese sentido compartimos
políticamente e técnicamente e xurídicamente que temos que permitir o máximo posible. É dicir, que si estás delimitado nunha parcela que non cumple os 600 metros, pero ti non tens capacidade de conseguir máis terreno, e iso vai a quedar recollido que vas a poder solicitar unha excepcionalidade. Pois teño unha parcela de 400 metros, pero non podo crecer porque está todo construído. 400, eso sí, vas a poder edificar o 30%, 120, en vez de 180, tal, pero está recollido, está recollido. E esa é a excepcionalidade. Outra, e despois... Outra é Pantino. Vamos a ver, hai unha figura que estaba contemplada tamén no proxecto anterior que é un peor, e agora non sei se é mellor se é peor outra vez, na entrada de San Vicente. Entonces agora... Esta, na entrada... sí, espera a ver se chego... Sí, es justamente esa, que hai un camiño que está recién recuperado a través da iniciativa municipal. Entonces eu vexo que aí está recollido unha franja de terreno e quería saber que criterios se siguen para facer un trazado no cual se pode edificar. Que criterios se seguiron aí? Aquí? Sí. Aquí o criterio que se segueu é que a maioría dos propietarios de aquí dixeron que isto non. Sí. E isto estaba así metido porque quedaba en suelo rústico. A única forma de metelo era o peón. Nos dixeron, non queremos ese peón. Está claro, eso está claro. Pero ahora hai un novo trazado. Que este de aquí, No, sacando peóns... aí justamente. Que hai unha casa, un camiño polo medio, con respecto á casa. Entonces, hacia a parte do frente da carretera ten todos os servicios, porque hai unha finca aí que si os ten, pero desa finca hacia atrás non ten servicios e queda recollido. Entonces, eu pregunto, por que eso queda recollido e a finca que está a continuación non está? Porque así queda delimitado en base ao porcentaxe e o coeficiente que temos. Perdón. Por certo, é que era isto que daba dentro do peón, isto que daba dentro do peón, e se recolleu esta de aquí, porque daba a estrada principal, e esta de aquí. Todo o demais... Non, eu digo da finca que está esta de aquí, porque se a segunda finca esta non ten a dotación de servicios... Esta? Sí, esa de aí. Esa non ten dotación de servicios. A única que ten dotación de servicios aí é a que está todo ao largo da carretera. Esta? Exactamente. Vale. E me dices que aquí hai outro? Non, exactamente. Aí hai outra finca máis. Vale, pero... Son dos fincas que están recollidas. Unha ten os servicios e outra non os ten. E a continuación estou eu. Entón, eu pregunto que criterios se seguiron para recoller esa e non recoller a seguinte. Os criterios son totalmente técnicos. Entonces, ti me falas desta de aquí. Exactamente. Por que non se recolleu esta e se recolleu esta? O sea, hai unha ao lado, todo ao lado da carretera. Sí, esta de aquí, esta de aquí. Esta que está a carretera. Exactamente. Esta se recolleu hasta aquí, e por que non se recolleu esta? Exactamente. Esa é máis grande, pero bueno. Esa, completamente. Joder, es que no puede seguir. Pois, traslado a pregunta e contestarei. Pero, sinceramente, criterios técnicos de o porcentaxe do 33%. E alguna delimitación hai que ter. A ver, eu non estou escoitando nada, Delimitación, criterios técnicos de chegar ao 33% de edificabilidade. En calquer caso, digo que recollo esta consulta, fagoche e vouche contestar. Si técnicamente se pode facer e non rompe o 33%, nós políticamente, vamos, non temos ningún interés en que se meta ou non. Si se pode meter, se mete, e se non, non se mete. Así de claro. Por lo tanto, a resposta técnica, e si espero, esta semana, tenemos. Na última charla, na zona da iglesia que estaba diciendo que eran 900 metros mínimo, ahora que queda a 600. Sí, 600, sí. Queda todo 600. Sí. Ali facíamos unha excepcionalidade no ano 2015, 2016. Ahora todo, incluso aí tamén 600 metros. Unha pregunta. Se a lei se permite parcela mínima de 600 metros,
é unha decisión política poñer 600 como unha tabla rasa, como unha Sí. plana. De alguna maneira, estás perjudicando os vecinos que poderan construir en parcelas de menos de 600. As parcelas de menos de 600 aquí, en ninguna se pode existía construir. ninguna. En ninguna. E as de 450 que se podían construir antes, que era a 7G2, creo recordar, normas subsidiarias, eran suelos en núcleo rural urbano. Estamos falando Avenida do Conde, Avenida de Portugal, tal. Eso cambia. Aí cambia no novo Peixón, pasa a ser ordenanza directa 4.3, 4.4, que van a poder edificar con 300 metros, 350, 450. No núcleo rural, por certo, o mismo que nas normas subsidiarias, 600 metros cuadrados. Era o que se podía construir e o que se vai poder construir. Tomamos a decisión de facer a todos 600 metros, porque había algúns que necesitaban 900 metros e outros 750. Ahora, lóxicamente, se tomamos un criterio de parcela mínima 1500 metros cuadrados, lógicamente, as delimitacións do núcleo serían moitísimo máis grandes. Claro que sí, claro que sí. Pero iso é decisión, por certo, tomada no ano 2015, creo que foi a primeira que anunciamos, a primeira que dixemos, e o tratamento en base aos criterios técnicos, porque ademais era o que estaba recollido nas normas para os núcleos rurales de aquí. E en base a eso se fan os cálculos e se delimitan os núcleos rurales. Bueno, o que estaba recollido no Peixón anterior eran 750 metros por un lado, 900 metros por outro, que tiñan unha cuota de edificabilidade dos 750, era un 40%, que se facemos o cálculo, nos daban 300 metros cuadrados, por exemplo, na parcela de 750 nos daban 300 metros de edificabilidade. E se collemos os 600 metros agora polo 30% que vostedes están dicindo, estamos dicindo que temos 180 de edificabilidade, por lo tanto, está mermando o nivel de edificabilidade. Pois non, curiosamente, os datos técnicos nos din que vai haber máis edificabilidade que antes. Pero bueno, que sí é certo que antes 900 metros se podía establecer o 40%, vale, pero necesitaba 900 metros, necesitaba 750. A día de hoxe, eu teño 1.300 metros cuadrados, vou che poñer outro exemplo, para que vexas que se gana edificabilidade. Eu agora teño unha parcela de 1.300 metros cuadrados, non? Antes, con 750 podía construir unha vivienda, e con 900 podía construir unha vivienda. A día de hoxe, con 600 metros, podo construir dous. Por lo tanto, estou ganando do 30 máis o 30 ao 60% de edificabilidade. Estou ganando edificabilidade aportando menos parcela e menos porcentaxe de edificabilidade. Eso é así. Por lo tanto, se eu teño unha parcela de 1.200 metros cuadrados que podo segregar en dúas de 600, podo facer dúas viviendas. Se antes tiña unha parcela, se antes podía edificar con 900 metros, cunha parcela de 1.200 metros só podía facer unha vivienda. Por iso, eso é un cambio importante, claro que sí. E máis, outro exemplo, se teño 1.800 metros cuadrados e estou metido dentro do núcleo rural, antes con 1.800 metros podía segregar en dúas parcelas de 900 metros e edificar dúas viviendas, ainda que fora o 40%. Pero se eu teño unha parcela de 1.800 metros, podo segregar en tres parcelas de 600, podo facer tres viviendas, co 30%, pero, por tanto, estou ganando en edificabilidade. Donde antes só podía facer dúas viviendas, agora podo facer tres. Por tanto, aí gano, ao reducir a parcela. Ahora ben, que consecuencia negativa, entre comillas, porque eso tamén é moi valorable, pode ter isto, que os núcleos rurales se delimitan diferente e se reducen en algunhas zonas, claro que sí. Non é o mesmo establecer parcelas mínimas de 1.500 metros para construir que de 600 metros. Eso está clarísimo. Ahora, hai moitos casos donde antes, con 900 metros, só podía facer unha vivienda e agora con 600, algúns van a poder facer dúas. E estou ganando en edificabilidade, por iso digo que os datos ao final nos permiten e nos din que podo ganar en edificabilidade nese sentido. Como que a delimitación de costas? A delimitación de costas, eso é, permítanme a expresión, palabra de Dios, aí non nos podemos meter, é máis, é exactamente igual que a que está agora, pero iso é costas, o que nos manda, é máis, costas nos exixe, porque hai aí, aquí non, pero en Ardia, estamos en discusión, exixe que a cartografía e a planimetría de costas temola que seguir, igual que a rendatura. Costa, rendatura, eso sigue exactamente igual, por tanto, aí nos non queda fora do ámbito do Peixón. Ah, non, aquí sigue exactamente igual, aí non cambia nada.
en ese tema non cambiou absolutamente nada. Sí, fen, mais os outros fen da autonomía. Pero aí, vamos, en todo caso, tamén farei consulta, pero como é un ámbito donde nos metemos porque non podemos, de feito, aquí creo que non, pero na zona de Rons, que vai a Virxen das Mareas, donde está a depuradora do Grove, o anterior documento si delimitaba zonas que se introducía en costas, e Costas nos di, oye, ti limítate o teu, dentro de Costas non podes establecer urbanismo, por tanto, a área urbana e a área rural do Grove tamén queda delimitada polo POL, pola Red Natura, por Costas, por todos eses ámbitos que quedan así delimitados, non? Eso sí está claro. Ben, por moitísimas gracias, seguiremos falando, seguiremos con charlas, e xa te digo, pa semana, Balea, Reboredo, Gandariña. Vamos a anunciar igual que esta, e esperamos seguir explicando as cousas. Vale, moitas gracias, boas noites.